Todo o mundo me coñece como Tatula, porque cando era pequena gustaba moito debuxar, pasaba o día facéndolle tatuaxes aos veciños e as vacas dos veciños. Puxéronme ese nome eles. Gustanme moito os animais e os cans, sempre tiven can. De feito, teño unha tatuaxe do meu primeiro can, Beto. Creo que é moi importante cuidarse. Eu cuido o meu corpo porque metémoslle moita tralla ao corpo. Fago dietas, algunhas estritas, outras non tanto. Dieta fixen, dieta macrobiótica, Carlover, detox. A ilusión última sí que me move, que gustaríame montar o meu propio estudio de tatuaxes. E gustaríame montalo nun sitio no medio da natureza, non sei, entre árboles, unha cabaniña así, chamaríalle Tatula. Para min é importante estar aquí porque creo que vai haber xente que se sinta moi identificada comigo.